Durante a madrugada e gran parte da mañá non houbo tregua para os servizos de emerxencias de Pontevedra. O temporal Kirk bateu con forza na cidade, deixando un regueiro de incidencias en diferentes partes do concello. Día movidito, pero bueno, dentro do movidito que foi o día e do complicado que foi o día, pois non hai que lamentar ningunha incidencia grave polo de agora, quédanos o resto de mañá, a ver como vai evolucionando o tempo o resto do día, pero, como digo, afortunadamente non temos que lamentar ningunha incidencia grave que tivese ningunha repercusión sobre as persoas. A máis repetida foi a caída de árbores, como sucedeu con 2 exemplares na Alameda. Outro obrigou a cortar a avenida de Bos Aires durante gran parte da mañá. Menos tempo foi preciso interromper o tráfico na avenida de Marín despois do derrubamento dun gran tileiro. As árbores tiradas polo vento na Rúa Portugal de Monteporreiro e no Instituto A Xunqueira 2 provocaron danos en coches e na senda do Gafos un exemplar rompeu unha pasarela de madeira. Houbo moitísimas caídas de árbores, como era de esperar, cando é o primeiro temporal de outono, e como adiantaba antes, preocupábanos precisamente isto, porque todas as árbores que veñen do verán e que están pois un pouco máis secas ou as árbores en malas condicións, pois acaban caíndo todas e así pasou. O Concello decidiu manter pechados alo menos ata mañá parques, xardíns e outras zonas arboradas. Pode resultar aínda perigoso pasear por esas zonas, co cal vaise manter durante todo o día de hoxe o peche dos parques, xardíns e zonas arboradas do Concello. Esperamos que mañá xa se poidan abrir, pero en todo caso iremos analizando xunto cos servizos municipais cal é o seu estado e cal é a evolución do tempo. Segundo Meteo Galicia, as chuvias rexistradas en Pontevedra durante as 12 horas do paso do temporal foron de 50 litros por metro cadrado.